A Xunta de Galicia saca a licitación ás obras para mellorar as cubertas do IES As Bizocas do Grove e do CIP de Vilaxoán, en Vilagarcía. Os centros presentan numerosas deficiencias que fan necesaria unha actuación para reformalos. A Administración Autonómica atende así as demandas da comunidade educativa. Dunha mellora que é moi demandada por parte da comunidade educativa e que logo a unidade técnica da Xunta de Galicia corroborou efectivamente. Esa mellora en que vai a consistir? Bueno, a mellora vai a consistir na sustitución das cubertas do edificio principal e tamén do pabillón, unha mellora que tamén vai levar arranxos nas fachadas e tamén nas baixantes. Ambas intervencións terán un investimento superior aos 400.000 euros. As obras permitirán mellorar o conforto nos centros e arranxar problemas das instalacións. Isto vai a permitir ganar en confortabilidade, na impermeabilización das instalacións e todo eso que conleva tamén o illamento. Para os centros é unha intervención moi importante que permitirá mellorar as instalacións e aforrar custos. Es la obra que más importancia tiene para nosotros, porque es una manera de solucionar los problemas de humedades, pero también de seguridad. Las planchas del tejado han salido en ocasiones volando, hemos tenido goteras en el centro y ha sido mucho dinero el que se ha invertido en mantenimiento. Esto va a repercutir en los presupuestos del centro porque va a permitir derivar a otras cosas esenciales para el alumnado un dinero que se estaba gastando en mantenimiento. As actuacións serán hoxe a licitación para que as obras poidan levarse a cabo durante o verán. Deste xeito, evítase interromper as actividades lectivas do centro. Ademais das melloras deste centro, a Consellería tamén realizará outras actuacións nos concellos de Sanxenxo e Vilanova.